A saída do Reino Unido da Unión Europea pode traer consecuencias positivas e negativas para os demais países. A xunta encarga ao Instituto Salvador de Madariaga unha análise das consecuencias que pode traer para a pesca. A Conselleira do Mar Rosa Quintana sinalou ose que a Consellería do Mar encargou ao Instituto Salvador de Madariaga unha análise das consecuencias que pode ter para a pesca a saída do Reino Unido da Unión Europea. Este estudo, explicou, abordarase no marco do convenio de colaboración asinado entre o Instituto e a Consellería do Mar. Así o trasladou Rosa Quintana aos membros do Pleno do Consello Galego de Pesca celebrados en Santiago. A titular de Mar explicou que o que se busca con esta análise é traballar sobre seguro, con datos fiables e ver que medidas se poden aportar dende Galicia co objetivo de velar polos intereses de todos os galegos. Neste sentido en relación ao Brexit, sinalou que estamos nun momento de incerteza, xa que se descoñecen as consecuencias que pode ter. Por iso subliñou que piden un estudo detallado, xa que o mellor que poden ter é un fundamento xurídico sobre como lle pode afectar aos barcos galegos que están faenando nas augas comunitarias, e tamén aos barcos de bandeira británica con armadores galegos. Outra das cuestións abordadas no Consello Galego de Pesca foi a comunicación da comisión ao Parlamento e ao Consello sobre as posibilidades pesqueiras para o próximo ano. Neste sentido, Rosa Quintana sinalou que se lles propuso aos membros do Pleno a posible creación dun grupo de traballo para analizar este documento. Un documento advertiu que aínda non é definitivo, pois non se tratan cifras concretas de tax, pero sí recolle os criterios técnicos que se van por en marcha no Consello de Ministros de Decembro para o reparto de tax e cotas. Ademais, no pleno tamén se deu conta das conclusións definitivas das jornadas de pesca, celebradas no mes de maio, e debateronse os ditames elaborados polos distintos grupos, que se crearon especificamente no seu do Consello Galego de Pesca, para analizar e estudar as propostas de regulamentos europeos de medidas técnicas e o control.